Satisfacción entre as familias dos 21 mariñeiros falecidos no naufraxio do Villa de Pitanxo tras coñecer o informe definitivo do CIAIM. Vuelve a apuntar a la responsabilidad del patrón Padín y de la empresa armadora Nores. La verdad tiene un camino solo, este informe ratifica el borrador, este informe es más rotundo que el anterior informe de los peritos judiciales. Para De Pazo, este documento deixa conclusións horribles que influíron no balance final que deixou a traxedia vivida en febreiro de 2022 en augas de Terranova. Habla de sobrecarga del barco, habla pues de datos tan espeluznantes como que hacía 20 años que no se revisaban los trajes de supervivencia. A mí me llena de tristeza porque independientemente de la negligencia del patrón, si por lo menos se hubiese dicho para evacuar antes, pues muchos de los familiares que faltan estarían con nosotros. Este informe dá pulo ás familias para seguir coa súa loita e avisan continuarán pelexando pola verdade e a xustiza. Hoy estamos más fuertes que nunca. Haya dos, haya tres, haya cuatro, haya 1000 informes. La verdad es una y siempre van a decir esto. Entonces, ahora seguimos confiando en la justicia. Estas conclusións do CIAIM pasarán agora a mans da Audiencia Nacional. Tras incorporalo á causa, as partes terán a oportunidade de solicitar máis dilixencias en base a este informe. El informe de la CIAIN introduce hechos que no estaban al principio de la investigación, amplía el espectro de las posibles responsabilidades o de las presuntas responsabilidades de la empresa y del capitán y, por lo tanto, tienen que ser analizadas jurídicamente con detalle por si procede, insisto, practicar alguna actuación judicial. Lampón explicou que o equipo xurídico das familias tomará as decisións pertinentes cando poida acceder ao soporte documental completo deste informe. Es importante que tengamos acceso a ese soporte documental que la CIAIN tendrá que aportar y que recoge todas las actuaciones que han realizado para llegar a las conclusiones que se recogen en su informe, para analizar también las mismas, ¿no? Pero bueno, el informe es contundente. Pola súa banda, os representantes legais do patrón Juan Padín e da armadora Pesquería Nores Marín consideran que o informe da CIAIM chega a conclusións incorrectas e desconectadas das probas practicadas, polo que creen que non ten unha base probatoria sólida. Ademais, refírense á sentenza do Xulgado do Mercantil 2 de Pontevedra, que condenou a tres aseguradoras a indemnizar a armadora porque non quedara acreditada ningunha concorrencia que puidera exoneralas. Neste proceso, aseguran os avogados defensores, abordáronse a maior parte das cuestións que a CIAIM sinala que contribuíron ao naufraxio.